Ola, eu son Marta Ortiz e son contadora de historias, narradora oral. Dende que vivo aquí en Galicia, eu conto contos en galego, da mesma forma que cando vivía en Cataluña aprendín catalán na escola, cando era cativa, pois ao chegar aquí a Galicia, hai uns anos, pouquiño a pouco fun aprendendo galego. Eu estou moi contenta de poder participar nesta cultura, participar desta oralidade tan maravillosa que hai con esta lingua, o galego. Creo que ter unha lingua é ter un tesouro, pero para que realmente teña valor ten que estar vivo, ten que estar na boca da xente, no corazón da xente, na imaxinación da xente. Entón, a única cousa que hai que facer é falar, xogar, contar, cantar, disfrutar en galego. Así que convídovos a continuar facendo, non deixar de facelo nunca.